No Colexio Julia Becerra Malvar lanzaron este ano un proxecto para mentalizar o alumnado sobre o cambio climático. Ao longo deste curso, e en todos os niveis, traballaron para que os escolares tomasen conciencia das causas e consecuencias desta problemática e como prevela. Elevamos desde o primeiro trimestre traballando todo relacionado co cambio climático, consecuencias, todo sobre reciclaxe, etc. Desde as tres etapas, infantil, primaria e secundaria. Pois nas aulas a nivel titoría cada un facía diferentes cousas, exposicións, murais, etc. Dentro deste proxecto, o alumnado realizou diferentes actividades como estudar os orixes, causas e consecuencias deste fenómeno, facer catálogos de comportamento, ler noticias xornalísticas relacionadas ca materia e incluso un seguimento do proxecto Compromiso por la Tierra de Chus Lago no Lago Baikal. Para finalizar esta tarefa, decidiron crear un mosaico con azulexos que ían a ser rexeitados. Son azulexos de diferentes cores que estaban nun palé que lles caíra, me parece. Era para tirar todo o palé. Nos poñemos en contacto anteriormente cos artistas, falando con eles dun mosaico, con nome, con un debuxo que relacionase co proxecto. Foron eles os que organizaron todo co tema dos azulexos e organizámonos para que pasasen todos os nenos. Ademais do nome do centro, o mosaico incluirá un debuxo que foi creado por unha alumna de primeiro da ESO. Pois, en principio, penso hacer en algo clásico, pero como a mí lo clásico me parece un pouco aburrido, pues tuve varias ideas y las mezclé todas. Pues yo hice lo de un libro con un chico sumergiéndose en una piscina, que era lo del símbolo del reciclaje, pues sumérxete na teoría das 3 R's. O director do centro asegura que o proxecto está resultando positivo e que os escolares móstranse moi participativos. Seguirán traballando en novas tarefas para continuar concienciando os máis mozos.